Como subir unha experiencia ao mapa. Neste vídeo imos a explicar paso a paso como subir unha experiencia de educación para a cidadanía global ao mapa. O primeiro é rexistrar o centro no que traballas e cumprimentar a solicitude para compartir a túa experiencia. Para iso, tes que ir á parte superior da páxina, pulsar no botón Participa, premer despois en Introducir experiencia e, por último, na ligazón indicada para facer o rexistro. Se xa participaches no mapa e tes chave, saltaríaste este paso, sempre que non cambiaras de centro de traballo, en cuxo caso, habería que volver realizar o rexistro. Na primeira páxina do formulario pídese o nome, o teléfono e un correo electrónico, preferentemente institucional, para poder contactar con vos de ser preciso. Estes datos non se farán públicos, só terá acceso a eles a administración do mapa. Despois de seleccionar o teu centro de traballo, escolar, universitario ou entidade social, accederás ao seguinte bloque de preguntas, onde concretar os datos do centro e da experiencia que queiras compartir. No caso de centros escolares ou universitarios, hai que indicar primeiro a localidade e escribir despois parte do nome do centro, un mínimo de 5 caracteres, para escoller entre as opcións que ofrece o despregable. De non atopar o centro no buscador, terás que introducir manualmente a información e localizar o centro no mapa. Premendo na lupa, poderás concretar o enderezo para situalo de forma máis precisa. Se traballas nunha entidade social, verás que solicitamos tamén o CIF e o código postal para evitar duplicidades nas inscricións. A continuación, hai que indicar o nome da experiencia ou experiencias, separadas por punto e coma, e xustificar por que consideras que é ou son de educación para a cidadanía global. Na seguinte páxina, só tes que confirmar a política de protección de datos e, se fose preciso, indicar en comentarios calquera aclaración sobre a túa inscrición, información que non se fará pública. Ao premer en rematar, xa estaría lista a inscrición e recibirás un correo electrónico de confirmación da solicitude. Unha vez que revisemos a túa solicitude, recibirás outra comunicación na que se indicará unha chave para acceder ao formulario e compartir a túa experiencia. Esta chave servirache para subir cantas experiencias consideres, sempre que non cambies de centro de traballo. Neste caso, será preciso que realices unha nova inscrición, porque cada chave está asociada a un centro no que se xeolocalizarán as experiencias compartidas. Chegou o momento de cumprimentar o formulario. Podes acceder dende a ligazón que tes no propio correo ou dende o mapa, premendo en Participa e Introducir experiencia. Se accedes dende o email, esta chave aparecerá xa cumprimentada. O formulario está organizado en 3 bloques. O primeiro que se solicita son os datos introdutorios da experiencia como carta de presentación da mesma, tales como o nome, un resumo, organizado en 4 apartados, e a posibilidade de achegar contido multimedia, ata un máximo de 5 imaxes representativas, a ligazón a un vídeo e ou a web da experiencia. Ademais, para facer accesible a información, solicitamos que se envíe a grabación do resumo en audio. Isto é opcional. Se non o podes enviar, alguén do noso equipo encargarase de facelo. En calquera caso, fíxate nos formatos e tamaño de arquivos de imaxe e audio permitidos. En segundo lugar, solicítanse os datos básicos da experiencia. É importante destacar que a aplicación permite cumprimentar un único formulario para experiencias desenvolvidas en varios centros. De facelo así, terás que identificar todos os centros implicados e achegar a información referida ao conxunto dos mesmos, por exemplo, número total de alumnado e profesorado. Tamén podes cumprimentar un formulario por cada centro onde se realizou a experiencia, interesante opción se hai diferencias significativas entre eles. O proceso para engadir centros e localizalos no mapa é o mesmo que para o rexistro na aplicación.
A maioría das preguntas deste apartado ten as respostas categorizadas. Para cada unha vais indicando entre paréntese o que tes que facer. Por exemplo, nesta primeira pregunta terás que escoller polo menos unha opción, é dicir, permite que premas en varias alternativas. Algunhas inclúen a funcionalidade de autocumprimentar, xa que isto permite a busca de experiencias empregando filtros. Se a túa iniciativa non se encadra nalgunha categoría ou precisa de algunha aclaración, ao final do formulario terás un espacio para facer comentarios ou ampliar a información. Verás que é un formulario sinxelo de encher. O único punto no que poden xurdir dúbidas é respecto do carácter curricular da experiencia. Se foi deseñada para abordar contidos curriculares específicos dunha ou varias materias, habería que indicar que a experiencia é disciplinar ou, no seu caso, interdisciplinar, e concretar nas dúas seguintes preguntas as áreas de coñecemento ou módulos cos que se vincula, e tamén o nome das materias implicadas, separadas por punto e coma no caso de ser varias. Escolleríase a opción non vinculada ao currículo de ningunha materia, incluso no caso de que se desenvolvera na sesión dunha materia, pero non se traballen contidos específicos da mesma. O resto de apartados son sinxelos. Tan só reiterar que se empregas a mesma ficha para todos os centros onde se levou a cabo a iniciativa, tes que coller todas as opcións precisas e indicar as cifras totais aproximadas, por exemplo, de todas as persoas implicadas. Non fagas unha media por centro. Unha vez rematado este bloque, imos ao último, trazos da experiencia. Neste apartado terás que escoller entre varias opcións. Para iso, debes ir premendo nas pestanas ao carón de cada elemento e marcar as opcións máis axeitadas. En cada un dos campos onde teñas que escoller por orden de prelación, debes marcar polo menos unha das opcións e ata un máximo de 3. Queremos facer un fincapé especial nas preguntas relativas a materiais empregados, creados ou derivados da experiencia. A vocación deste proxecto é contribuir a un ecosistema dixital favorecendo o intercambio de boas prácticas. Por iso, pensamos que visibilizar e facilitar o acceso a materiais educativos transformadores e de calidade é unha boa forma de avanzar neste propósito. Para conseguilo, é preciso indicar a referencia completa do material, nome, tipo, autoría e o ano, e de estar dispoñible, engadir a ligazón. Se non tes tempo para cumprimentar todos os campos dunha vez ou che faltan datos da experiencia, podes gardar un borrador coa información introducida ata o momento. Só tes que premer e asignarlle un nome no campo inferior. Poderás acceder novamente desde a ligazón Introducir experiencia tras poñer a chave do teu centro. Os borradores creados eliminaránse no momento en que remates o formulario e envíes os datos definitivos. Cando remates de cumprimentar todos os datos, de ser necesario, aínda podes revisar a información introducida, volvendo atrás coa frecha da parte inferior. Unha vez enviado o formulario, recibirás un correo que certifica o rexistro da experiencia no mapa. Pasados uns días, recibirás outro, conforme a experiencia foi validada e está accesible no mapa. Recorda, se xa tes unha experiencia rexistrada e queres achegar outra do mesmo centro, podes empregar a mesma chave. Se non a atopas, podes premer na opción de recuperación de chave e enviaráseche ao correo co que te rexistraches. E se cambias de centro, para rexistrar novas experiencias, debes empezar por facer novamente o rexistro para que se che facilite unha nova chave. Como acabas de ver, subir unha experiencia é bastante sinxelo e intuitivo. Participando neste mapa colaborativo, contribuímos a artellar un repositorio de boas prácticas e recursos, así como a visibilizar experiencias educativas transformadoras. Se queres máis información ou trasladarnos algún comentario, envía un correo a cenitmapa@udc.gal.
Tamén tes dispoñible outro vídeo no que se amosa como navegar no mapa. Anímate a participar, mergúllate no mapa, achega unha nova iniciativa ou simplemente comparte a web.